Para facer unha pílula breve do que é a poesía de Florencio Delgado Gurriarán, pois eu centraríame, digamos, en tres épocas que eu considero que son bastante diferentes, non? Primeiro teríamos o poeta de preguerra, que escribiría moito na liña de Amado Carballo, el mesmo confesa que segue esa liña, non? Polo tanto, a liña propia da poética de Amado Carballo, que sería o animismo, non? Logo temos a poesía de combate, a poesía máis de combate, que ele escribe, sobre todo, no Cancioneiro da Loita Galega, que está reeditado en edición facsímil, nunha edición que preparou o profesor Alonso Montero, pola desaparecida Edicións do Castro, e onde asinaba os seus textos basicamente con varios pseudónimos, non? Sobre todo o de Nadel, non? Que é o que máis utiliza nese contexto. E xa os poemas que fai no exilio, non? Onde xa se converte nun poeta moito máis poliédrico, moito máis plural, e no que eu destacaría sobre todo a introdución de léxico e de motivos que teñen moito que ver coa paisaxe mexicana, non? Co seu exilio en México. Logo, toda esa produción vaina recollendo en sucesivos libros, pero eses sucesivos libros non deixan de ser unha autoantoloxía dos seus propios textos, non? No que vai repetindo unha e outra vez os mesmos esquemas.